Malata, e canto lle custou ao Racing gañar eses 3 puntos? Eu creo que nin eles agardaban que lle custara tanto. No minuto 90, nunha xogada embarullada, pero un triunfo, a fin, importantísimo, porque sitúa, despois veremos na clasificación, pero a verdade é que sitúa o Racing nunha posición inmellorable, cun partido a vindeira fin de semana moi interesante, que vai estar moi ben ese enfrontamento diante do Murcia, no que por primeira vez, eu creo que dende a primeira xornada, se pode meter o Racing entre os 4 primeiros. Creo que pode ser un partido que marque o futuro do Racing, fíxate. E máis, o Racing vai cara arriba, o Murcia vai cara abaixo. Sí, son dinámicas encontradas, vemos que ademais o Racing está demostrando esa superioridade que se intuía ao principio, o partido debe ser un claro exemplo, e vai ser un partido que marque moitísimo. Superioridade, pero con sufrimento. Con sufrimento, eu creo que se ten que empezar a adaptar aos equipos que llevan a xogar como este que lle xogou hoxe, non? Atrás, ordenados, non deixando espacios, ten que ter en conta eso, non? Senón vai a sufrir, non? É que o Racing é un equipo grande na categoría, o Racing que dispuxo de oportunidades, pero non marcou ata o minuto 90, e así é como gañan os candidatos a entrar nunha fase de ascenso. Minuto 90, saque de córner, acción moi embarullada, e aí estaba Diego Maceira, que é un deses xogadores que adoita sacar petróleo neste tipo de xogadas, para facer este gol despois de varios rexeites e darlle ao Racing 3 puntos, como dicimos, importantísimos. Sí, aí está moi atento ao rechace. O Lagreo fixo o seu partido, estaba facendo ben, viu encerrarse a non deixar xogar e, bueno, o partido estaba francamente difícil e, bueno, tivemos a sorte do rexeite que foi para dentro e, bueno, 3 puntos que para nós son ouro. Tivemos hoxe unha estrea importante na Malata, non, Gus? Unha estrea como comentarista de alguén que fixo un análise no descanso, non, ao final do partido. Bueno, quen sabe se... Non sei se foi no descanso ou ao final. Estamos quizás ante o inicio dunha carreira, non? Pois... Como foi a cousa, Gus? Creo que sabes... O sei eu mellor que a ti, esta vez. Pillamos a Gustavo Varela. Bueno, pois mire, escoiten quen se estreou hoxe de comentarista no campo da Malata con o noso compañeiro Tomás Alonso. Martín Timiraos, que tal? Moi boas tardes. Hola, moi boas. Estamos vendo as mellores xogadas. Ti es do Lugo, pero está seguindo moi de preto o Racing de Ferrol. Martín, que che pareceu a primeira metade? Pois viuse un Racing de Ferrol moi forte en ataque, que non conseguiu materializar as súas ocasións, pero se segue así polo camiño que está a seguir, rapidamente conseguirá o gol que lle dé a tranquilidade. O Langreo non está a complicarlle moito o partido nas accións de ataque. Confirmamos que Gustavo non sabía nada, porque estaba flipando agora mesmo escoitando a Martín Timiraos, nada máis e nada menos, Gustavo. Sonome ese apelido, en directo, Sonome ese apelido. Sonó apelido, sí. Que tal análise, que te pareceu? Fantástico. Fantástico, ¿no? Despois lle preguntamos a Luis. Mellor que o pai. A ver que pensa. Mellor que o pai. En fin, bueno, agora seguimos que co análise da xornada, despois falamos con Luis para ver que opina. Que nos contas do Coruxo? Pois o Coruxo, non sei se pola cercanía co Celta, pero a serie é moi similar, porque o Celta chegou, creo que foron 725 minutos. 727. O Coruxo leva 628 sen marcar e perdeu no campo do último clasificado, que é o Marino. Bueno, no Celta oímos durante moitas xornadas que non era un síntoma preocupante. Non sei se vedes como preocupante este síntoma no Coruxo, que, por certo, ven de reforzarse no mercado de inverno con Rubén Rivera. Sí. Home, a ver, é un equipo que se fundamenta en sacar rentabilidade dos goles que fai, son moitísimos minutos. Está nunha zona cómoda, confortable, pero eu creo que entre os 10 primeiros é de longo o equipo que menos goles marcou. Claro, e ainda encima te esa pena de decirme, non pode ser tantos partidos sin conquerir gol e que se descolga desa liga de arriba, non? Porque ahora mesmo creo que hai unha pequena brecha aí e se vai a quedar en terra de nadie sin poder meterse nese grupo de equipos que todos pensábamos que podía estar. Aí víamos precisamente a Rubén Rivera, un apuntamento, Xosé Luis. Sí, eu creo que... Oportunidades ten. Se falamos da evolución do equipo, a verdad que non é doado estar tantos minutos sin marcar, non?
Si falamos despois do tema do partido, eu creo que foi moi condicionado pola primeira parte, non? Que despois na segunda tivo ocasións que non foi capaz de materializalas, non? Pois imos escoitar protagonistas. Agrandamos un poco nuestra penuria con el gol, nuestra falta de eficacia delante de las porterías rivales, que lógicamente nos va cada día lastrando más, por una parte anímicamente y lógicamente también en la clasificación. Despois aclararemos algunhas das preguntas que nos estades a facer de quen era ese Martín Timiraos, do que escoitábamos a opinión, non, Carlos? Porque creo que están aí a xente preguntando. Era o fillo de Timi que estaba ali, e de feito hai unha foto, a ver se podemos logo retuitear, era o fillo de Timi que estaba na Malata. Pois preguntaremoslle ao pai que opina do análise que fixo o seu fillo do partido. Derrota tamén do Compostela, Gus. Dous históricos e o Burgos chegaba nun mal momento, de feito viña de cambiar adestrador, Gonzalo Arconada, é unha aposta importante por un adestrador con nome en categorías superiores, bueno, adoita dicirse que adestrador novo, victoria segura, e gañou o Burgos por 2-0 diante dun Compostela que chegaba nun bo momento e o que é moi complicado facerlle goles. Conseguiu no Burgos, nesa saída dubitativa de Marqueta, marcou un central como é Cristian e despois fixo o 2-0 Quesada no minuto 80. Igual gañou o que máis o necesitaba. Home, o Compos necesitaba, porque se quere, a semana pasada falábamos, non? Se veíamos o Compos nese grupiño. Estamos nos meses claves para que ao final te poidas enganchar e chegar a esos 10 últimos partidos onde se xoga todo, pelexando por poder estar nesas plazas de arriba, entón non pode deixar escapar moitos puntos e moitas oportunidades. Pois aí vimos un partido no que non foi moito mellor o Real Burgos, pero si as oportunidades vemos que tiveron esa cor branca e do Compostela, subliñamos esta clarísima para facelo 2-1, pero claro, xa tiña unha vantaxe de 2 goles o equipo burgalés. Compostela Cultural Leonesa a vindeira semana aquí na Liga das Cidades. Continuamos o repaso cun Celta B que salvou cando menos un punto no último suspiro. Ademais, contra un equipo deses que están abaixo, sempre importante non deixar sumar estes puntos de 3 en 3, un partido moi polémico por unha xogada que veremos aí no treito final. Aí estamos a ver ese remate na propia porta dun xogador do Lealtad, e un Lealtad que se adiantou cun gol de Espina no minuto 15. E xa sabemos que en Barreiro, se un equipo se adianta, despois pechaste, e é complicado, Xosé Luís. Sí, non lle beneficia en este caso o equipo que quere xogar, non? E bueno, as dimensións do campo de Barreiro pois non son grandes para despois de que marquen seguir xogando fútbol, non? Estamos a ver esta oportunidade de Borja Iglesias e a acción polémica do partido, minuto 93. Que pasa aí? Pois penalti sobre o mexicano que cartón amarelo do árbitro e eu sigo sin ver nada. Bueno, a ver, a caída está ben, é moi plástica, non? Houve unha caída. O colexiado pitou penalti, afortunadamente pros nosos intereses, e o penalti transformado por Borja Iglesias, co conseguinte cabreo do técnico visitante. Vamos en una buena línea, bueno, pues a ver si da la sensación que estamos consiguiendo que eso que hablaba yo de competir con regularidad es los 90 minutos y todos los partidos, pues vamos por ese camino. A un equipo que va ganando 0-1 fuera de casa no puedes pitar un penalti en una jugada que además el balón no está ni en juego, o sea, el balón bota, está en el aire y no puedes pitar una jugada que está de cara al central. Tengo que ver unas imágenes y os me dicen, vamos, que es de risa. Gran triunfo do Somozas nesta xornada, Gus, un Somozas que parece que nas últimas jornadas está a ter toda esa sorte que lle faltaba. Sí, empezamos ben e acabamos ben este bloque de Segunda División B, ademais con dous equipos de Ferrolterra, dúas saídas a Asturias, dous triunfos diante do Sporting B, ese era importantísimo porque ese sí que é un rival directo, e este eu creo que non era un triunfo agardado.
porque o campo do Real Avilés, Tito Xosé Luís, é un dos máis complicados da categoría. Sí, ademais é un equipo que nestas últimas campañas quere estar pelexando por ascender, e un triunfo nos campos dos grandes. Mira, Geni, que gran goleador, sempre foi Geni, pero que facía Geni defendendo... Que a gusto quedou aí, con ese remate. E marcando na súa propia porta. É o que ti dicías, Óscar, que toda a sorte, igual estalle devolvendo o fútbol a sorte que non tivo os Somozas na primeira volta. Hai que ter esta pinga de sorte tamén para salvarte, Sí, porque, pero, hombre, honestamente, non mereceu perder tampouco o Avilés. Bueno, pero hai que decir que falábamos que o Somoza sempre estaba competindo e que merecían outros partidos a vitoria e, bueno, ahora mesmo, pois, é a recompensa un pouco a todo ese esforzo que fixo, non? E estamos a ver, minuto 82, Marc Martínez, 2 partidos, 2 vitorias para Marc Martínez, que parou ese penalti, xa dicimos, importantísimo este triunfo para os Somozas. Creo que hoy tuvimos esa pizca de fortuna que nos faltó otras veces, ¿no? Y que con el Avilés creo que tuvimos en los 2 partidos, en la ida y en la vuelta. A mirada, que o decía todo. Neste caso do adestrador do Somozas. Imos repasar esa clasificación da segunda